Ola, son Patricia e podería dicir que son... Bueno, imos ver. Resulta que outro día estaba de festa e chegouse un rapaz a preguntarme o clásico "E ti, estudas ou traballas?" E claro, cando lle contei que estaba a facer a miña tese de doutora, preguntoume "E de que vai?" Pois ben, eu fago escanto bin. Bueno, o que é o mismo, modelo e analizo edificios a partir de nubes de puntos. Ah, entón ti és meteoróloga. Pois a ver, non exactamente. Podería dicir que son meteoróloga, mas as miñas nubes non botan auga. Botan datos, moitos datos. E non calquera tipo de dato, datos en 3D. Pero claro, se falamos en como se obteñen esas nubes, podería dicir que son maga. Porque cun conxuro e coa miña varita máxica, sí, varita, como a de Harry Potter, pero máis molona porque é un láser, como esas espadas de Star Wars. Pois eu conxuro. A punto reflexo o meu punto vexo. Entón, un montón de rayos saen da miña varita, que rebotan na parede, na columna, na escaleira, e logo voltan. Eu as capturo na miña bola máxica. Isto repito unha outra vez, e outra, hasta ter millóns de puntos na miña bola. Que pasa? Estes puntos por si solos non teñen ningún significado, é como se falasen chino. Hai que interpretalos. E aí entra a miña misión, que é atopar a historia agochada entre eses puntos. Para iso, podería dicir que son tarotista. E agora comeza coa adiviñación. Eu teño a miña baralla de cartas, que é o meu modelo matemático. E saco unha carta. Cada carta é un algoritmo. Entón, eu barallo, tiro as cartas e dinme, estes puntos pertencen na escaleira, estes puntos pertencen a unha columna. E así, teño os personaxes, pero falta o máis importante, a historia. Hai que darlle un corpo. E, chegados a este punto, podería dicir que sou un pouco a doutora Frankenstein, porque claro, agora queda caracterizar os nosos personaxes, darlles personalidade, diciren que se diferencien co resto. Entón, unha vez que conseguimos, creamos vida. A ver, é verdade que o meu modelo nin fala nin camiña, pero pódese navegar, pódese medir, pódese exportar, e bueno, non se queixa, que xa quixera Frankenstein. E, chegado a este punto, cando a nube deixa de ser nube, chega a parte máis complexa, que é a revisión médica. Porque claro, como sei eu que o meu modelo está preparado para traballar ben? Pois claro, hai que ver que non teña traumas estruturais, hai que ver se fai falta terapia de reforzo, ou se hai algún muriño por aí que vai a ter unha crise nerviosa pronto. Mais ou menos terapia de grupo, pero con formigón. Así que xa sabedes, se alguna vez me preguntades a que me dedico, podería dicir que son meteoróloga, maga ou simplemente alguén que fala coas nubes. E mirade que en Galicia temos dabondo.